é xente que se conserva nas lendas, vale? Que son os mouros. E hai moitísimas, por exemplo, en Galicia hai moitas mouras, que son mulleres moi guapas, moi ricas, que ali onde está velas sempre pasou algo importante. E a veces non lo ves, pero pasou algo importante. Eu me acordo unha vez que unha señora nos dixo: ali, nesa finca, ali vivían os mouros. E ti mirabas a finca, era un prado verde, non era nada máis. E non se vía nada, Bueno, pois fomos ali, utilizamos unha cousa que se chama xeorradar, que é unha especie de radar que mira baixo a terra, e había unha aldea escondida. Entón, ninguén sabía a aldea, pero a xente, que a súa memoria, recordaba o pasado e que aí había algo, a través desas mouros máxicos.